A Insoa dos Poetas acolleu o acto de inauguración dos murais correspondentes á xeración Nos na Galería da Literatura Galega. Esta actividade, organizada en colaboración coa Fundación Otero Pedrallo no marco do 50 aniversario do falecemento do patriarca das letras galegas, ten como obxecto desvelar os detratos de Losada Diéguez, Cabanillas, Castelao, Risco e Otero Pedrallo. Estamos honrando a homes que prácticamente da nada, prácticamente dun deserto, fixeron unha Galicia máis grande, máis cultural, máis súa, máis acaída aos movementos da súa época. Puxeron Galicia ao día. Os protagonistas desta actividade foron o alumnado do IES Otero Pedrallo de Ourense e do CEIP Otero Pedrallo de Amoeiro. Otero é máis que o noso nome do noso instituto. Otero é home, é palabra, é oratoria e aperta. Apertarte a ti é como apertar a Galicia, dixo Castelao. Otero é camiñante, paseador de rúas e camiños entre Santos e Nadal. Otero é un alquimista, de palabra capaz de converter xeografía en poesía. Os artistas dos murais son Roberto Otero, que pintou o de Losada Diéguez, Diego As, Cabanillas, Lidia Cao, Castelao, Mondevane, Arrisco e Iria Prol a Otero Pedrallo.